Falamos de fútbol, falamos do Dépor e falamos do Madrid, falamos do Dépor, que lles foi, bueno, pois con destino diferente esta fin de semana, con partidos que remataron totalmente de unha maneira totalmente distinta. O Dépor gañaba ao Eibar 1-0 en Riazor, ofrecendo unha imaxe, bueno, inquietantemente pobre, pero que lle sirve para sumar 3 puntos e sigue aí pois pegado aos postos de arriba. Se o digo ben, en este momento está a 2 puntos do ascenso directo e está a 4, me parece, o 5 do líder, que volve a ser neste caso o Santander, porque pinchou o Castellón. O Depor está aí, en definitiva. O Real Madrid, que cedeu o liderado, pero está aí pelexando, é o único que pelexa co líder, que é o Barça, ou o Barça é o único que pelexa co Madrid, que son cousa de dous. O título de Liga son os únicos que poden gañar a Liga este ano. O Madrid perdía en un partido, bueno, con moita polémica en Pamplona 2-1 e ademais, pois ao final no desconto con un gol do Osasuna con 2 penaltis. Bueno, hai moito do que falar. Falamos con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro, todo fútbol, a tertulia futbolística en Radio Culleredo dos luns. Que tal, Fernando? Bo día. Bo día. Hola, bo día. Bueno, como vistes a xornada? Empezamos por o noso decano, por Fernando Blanco. Que te pareceu a xornada sin poucas palabras? Que resumo farías? Bueno, penso que se está poñendo a Liga moi bonita, sobre todo tanto na primeira como na segunda, pero na primeira o intercambio de líder. Penso que ahora o Madrid aí a un punto, pues bueno, lle dá certa emoción. Sempre digo que é moito mellor que seas así que non que se escape un equipo, tanto un como outro. Entón se está poñendo a Liga moi interesante. Penso que nas dúas categorías agora é cando empeza a Liga de verdad, ¿no? Teñen que dosificarse, empezan partidos importantes de Champions, vai haber moitos cambios, moitas voltas na clasificación. Bueno, sempre hai partidos, como ti ben dís, con o tema da polémica, con goles anulados, os árbitros indo ao VAR, moitas veces ainda sendo internacionais e de primeira división. O sea que penso que para min agora xa prácticamente cando faltan 15 partidos, tanto na segunda, non sei agora na primeira se algún máis, se empeza a Liga, como diría Luis Aragonés. Sí, Fernando Sampedro, a ti que te pareceu a xornada, así, digamos, un primeiro resume da xornada esta fin de semana? Pois o primeiro resumo, se pode dicir que cuestión de xogo non sei cal estuvo peor, se o Madrid ou o Deportivo. A diferencia fundamental é que o Depor gañou e o Madrid non quicho ganar. Ou non soupo. Vou pensar que non quixo, porque non quixo entre comillas, porque evidentemente querer queren, pero cando non lle dá, e non me valen as excusas de que sea penalti, deixe de selo. A miña opinión é un penalti, pois como os que lle pidan a veces ao Madrid, ben buscado por Budimir, que nota un mínimo contacto que non é para tiralo ao chan, moito menos, cando lle sale o encontro Courtois, entón fai un piscinazo de libro. Pero bueno, se pode pitar? Sí, claro que se pode pitar. Pero non se debe pitar. En fin, o Osasuna tirou 2 veces a porta e meteu 2 goles, contando o penalti, eso. Así que o Deportivo, pois máis do mismo tamén. Un partido, pero que solo tuvo gol, por salvar algo, porque o resto que foi como partido, como espectador, que foi verdadeiramente aburrido e infumable, pero de verdad. Dos que hemos visto esta temporada, creo que o máis coñazo, así nunha palabra. Pero bueno, seamos resultadistas, 3 puntos para a saca. Sí, ser resultadistas está ben, pero eu son dos aficionados que lles preocupa que tarde ou temprano, se xogas mal ou te deixas así, te metes atrás e te fías a aguantar, como foi este partido contra o Eibar, que eso non te vai dar para poder subir, para poder ascender. Blanco, ti que dis, o xogo do Depor nos debe facer preocupar? Bueno, penso que sí, que está atravesando ahora unha mala racha. Tuvo aí fases incluso que perdeu varios partidos seguidos, pero desde logo, se nos remitimos ao último,
o xogo eu esperaba que ca incorporación de Ricky isto mellorase, de un equipo como Eibar que non había gañado un partido fora da casa, e a verdad que lle complicou moito a vida, e, bueno, que estuve ali no campo, a xente xa pedindo a hora, cousa que non era moi habitual ante un equipo como Eibar, que viña ademais con dúas baixas importantes por acumulación de tarxetas, e ainda o Depor facendo os 5 cambios, pois non mellorou nada. E non lle empatou de milagro cando o remate que me recordou o partido do Benfica consigue rematar o porteiro do Eibar de cabeza na última xogada do desconto, o sea que ten que dar gracias de que o equipo ao final gañase os 3 puntos. Sí que é verdade que, bueno, o que decía San Pedro, que a veces incluso xogando mal gañas, pero desde logo a afición saleu moi descontenta do campo. Mencionabas, Fernando Blanco, mencionabas o tema de Ricky. A mí tamén me chamou a atención. Hai, bueno, si ves as puntuacións dos distintos medios da comarca que seguiron o partido, as puntuacións, as valoracións da actuación de cada xogador, hai diferencias abismais dun medio a outro, un que din que Ricky non o fixo ben e outros que din que foi unha maravilla, pouco menos que gañou el só o partido. A min, a ti que te parece, e a ti tamén, San Pedro, que vos pareceu a actuación en concreto do que se supón vai ser o que cambia a dinámica do equipo, esta fichaxe de Ricky? A mí por ahora non está a facer moito, non? Non, non lle vi nada especial. O sea, que parece aquí que se fichou a Modric. Claro. Creo que non é o caso. Leva de momento non lle pillou o punto de equipo, ou, bueno, ainda está en proceso de adaptación. É que detesto ese término, proceso de adaptación, equipo en construcción. Todas esas excusas as detesto. Pero bueno, vale, ok. Imos darlle o beneficio da duda. O único bon que está facendo máis grande é Mario Soriano. Sí. E precisamente a mí o que me pareceu que xogou maior que Ricky, xogou moitísimo mellor Patiño que saía na segunda parte. Non sei que vos pareceu a vos. Sí, os minutos que xa leu Patiño, o problema é que Patiño penso que non está tampouco para ser titular e aguantar 90 minutos, non? E non será cuestión esa física de ritmo, Fernando, que se adapte dunha vez á categoría? Pero o que se iba a comentar precisamente aos ointes e a ti, a San Pedro, é que notei un baixón físico tremendo no equipo, o sea, non sei, non me quero meter nas cousas da preparación física porque é un tema moi delicado, bastante xa con falar de ver un pouco que de tema de fútbol e facer uns comentarios, pero eu que observo ali o partido, van 27 xornadas. Ricky, que había xogado todo co Albacete, e agora resulta que sempre un dos cambios. Vexo a Jeremai, que se acercou 2 veces ao banquillo para tomar a vitamina, José Ángel, que xa non foi titular e que estaba fundido os últimos partidos. Algo lle pasa a este equipo que físicamente ao minuto 50 se ven abaixo. Entonces, os demais equipos, se están ben físicamente, pois aí é cando o equipo resurse, che mete en dúbidas, che encerra atrás e non eres capaz de salir de aí. Eu non sei se agora, que normalmente, pues bueno, no estudo da preparación, que hai uns microciclos e agora é cando cambian e pegan o arreón, pero desde logo que lle viña ben agora o Depor, que era o que pretendían precisamente con Jeremai, e lle saleu mal a xogada. O sea, Jeremai está xogando con uns problemas físicos tremendos, que non é o Jeremai que nos ten acostumbrados, provoca a quinta para non viaxar a San Sebastián para o partido da Real Sociedad, pasa que depois se equivoca e lle mostran a vermella e resulta que non pode ir a San Sebastián, e encima queda outra vez con 4, que eu creo que o que vai facer é non ir a
a xogar co Ceuta, pero necesito un descanso, pero xa, vamos. É o que o vexo ademais frustrado, Fernando. A mí me dá impresión esta tempada, que aínda así leva, creo que son 10 goles, me parece, pero se nota que non é o Jeremai da pasada campaña. Eu o vexo como que o rapaz algo lle pasa, non? Pode ser eses problemas físicos. Sí, penso que lle deron moita responsabilidade, a verdad que ele era o que levaba o equipo ás costas, entonces ve que quere facelo e non lle dá porque lle falta gasolina, entonces se ve, digamos, pues, que unha frustración, que todo o mundo ten depositado en él unha confianza que é o que vai levar o equipo arriba, e se ves que o que ten que facelo non é capaz, pois claro, antes falaba Antoni Hidalgo de que, bueno, que se estaba dando moita responsabilidade, que era un chaval, que era un neno, que está co psicólogo, pero claro, o neno vai crecendo, e agora ten que asumir xa outras cousas e o físico non lle dá para máis, entón el se encontra incómodo, e por eso o que estábamos a falar, de que para min, desde logo, ahora mismo necesito un descanso. Que vai xogar mellor ou peor, pois ao mellor non pasa nada se xogas os partidos sin él. Resulta que o equipo pega un empurrón hacia arriba. Vamos a verlo. Ahora non pode xogar contra a Real Sociedade B. Vamos a ver como responde o equipo. A mí me parece que o equipo ten sustitutos, tes a Mella para meterlo pola esquerda, tes a Luisme para meterlo en vez de Mella pola dereita. A mí me parece que o equipo ahora sí que ten un pequeno fondo de armario, tampouco moi determinante, pero sí que ten agora, digamos, bueno, pues un poquinho para xogar, ten pezas, non, para xogar. Ten outro equipo, ten en conta que fichou a 2 por posto, recuperado Ximo e Escuder, no banquillo o día do partido é que tiña 12 suplentes. Lógico, non se poden cambiar na máis que 5, pero é que ten outro equipo no banquillo. Sí, no, e de certas garantías, ademais. A mí non me parece que agora sexa a excusa. Eu, de verdade, creo que o Deportivo, en este momento, coa plantilla que ten, tiña que estar un poquinho máis arriba en canto a puntos, porque me parece que os xogadores valen. Outra cousa é como fagas xogar eses xogadores, que lles transmitas. Bueno, e tamén falas ti, Blanco, do tema da forma física, que eso pode, ao mellor tamén están baixos, como dis ti, e iso pode justificar, pero a mí me parece que por plantilla o Depor ten un equipazo e que tiña que estar un poquinho máis arriba en este momento. O digo como aficionado, Eu penso que iso vai a ser o que lle vai a dar un pouco, creo eu, que pasa que cando un equipo está enrachado, pois como pode ser o Castellón ou o mismo Racing, a veces é difícil sacarlos de aí, ainda que o empate, lógicamente, lle beneficiou o Depor, o empate tamén de Las Palmas, e por eso gañou aí un punto para acercarse arriba, pero penso que o que lle vai a dar a vida ao Deportivo é ese fondo de armario que vai ter para cando se xoga a Liga, pois, bueno, 6, 7 últimos partidos, que ten un calendario máis doado, penso eu, porque son fortes os pasou casi todos, pero ter aí ahora a 24 xogadores dispoñibles, eso non o pode ter calquer equipo, entón penso que aí é onde vai sacar a forza para ese arreón final que lle vai facer falta. Rematamos o tema Depor antes de entrar xa un poquillo máis en detalle co do Madrid, pero bueno, unha reflexión que vos pido. Esta fin de semana se vai xogar en San Sebastián contra o filial da Real, un equipo que aquí nos pintou a cara en Riazor, que nos pasou por encima. Se pode volver a repetir ou pode pasar ao revés? O Depor está en condicións neste momento de gañar ali? Calquera, bueno, no, eu penso que a Real é un equipo que lle pasaba un pouco como Eibar, ¿no? Que fora da casa non había gañado, o sea que lle pintou a cara aquí ao Depor, como dis, pero, sin embargo, na casa é un equipo forte. Eu non é o contrario que o Depor, o sea, o Depor fora, dentro de o mal que está xogando, pois xoga mellor que na casa, pero hai que ter en conta que a Real Sociedade me parece que na casa solamente perdeu 2 partidos. Ten uns números moi parecidos ao Deportivo en Riazor, o sea, é un equipo que ali ten gol, xogadores que xogan sin presión ninguna, que están todos deseando, lógicamente, pasar ao primer equipo e que vai levando algún de vez en cando, entonces aí se lucen. Vamos a ver, non sei en que campo o van a meter, creo que van a meter, non o van a meter no campo da Real Sociedade,
sino que lle van facer un encerrón a un campo máis pequeno, e penso que o Deportivo vai a sufrir para gañar ali, Bueno, a ver que pasa, porque o partido se vai a disputar na vindeira fin de semana o domingo ás 2 da tarde, tamén a hora de comer. Bueno, pues temos de novo eses horarios tan bonitos que nos trae a televisión. Bueno, entramos no tema do Real Madrid. Antes decía San Pedro, bueno, é que non se deixaron gañar, ou non se deixaron gañar, non quixeron gañar, non? O partido tivo ingredientes de todo. Últimamente, tanto se falamos do Barça como do Real Madrid como do Barça, falamos sempre de que os grandes sempre hai polémica, ¿no? Pero é certo que o partido tivo, pues cousas para discutir, dous penaltis, ese gol final do Osasuna que tamén se decía se o xogador estaban fora do xogo, que tiña unha man, logo decían que creo que era Asencio ou outro, o defensa do Madrid dese momento que habilitaba porque tiña o xeonllo máis adiantado. Estaba aí a xogada no límite, pero ao final pues subiu un marcador. San Pedro, ti como viches ese resultado? O Madrid perdeu xustamente ou non? No, o Madrid, a ver, sí, perdeu xustamente porque non fixo nada. Parece que é deste tipo de partidos que a mal chamada unidade B, pois porque, a ver, Carvajal e Alaba eu creo que xa non son xogadores nin de segunda división, pero bueno, foi gañar, cando empatou parecía que iba a meter aí un empuxonciño para lograr o segundo gol, pero tampouco con demasiada convicción. Entón, logo o resto do partido parecía ese equipo apático que nos fartamos de ver estes meses pasados con Xavi Alonso. Pues non parecía que seguía aí. Mbappé non sei que lle pasa, non sei se ten problemas no xeonllo que ten, pero totalmente desdibuixado. É que estaba polo campo como se me posa a min, a pasear por ali. Por aí andaríamos. Entón, pois, con esa desidia, esa apatía, pois, o lóxico, ante un equipo que aínda que se sabe inferior a ti, pois vai che gañar. Vale, que te ganou cun penalti discutible, como diste, pois con un segundo gol xa no albor do partido, igual de discutible. Mira, pero é que é merecido. A verdade é que é merecido. Que moitas veces as 3/4 partes deste tipo de partidos o Madrid os acaba resolvendo, ainda xogando, falando mal de pronto como o Q. Pero pois hai algún que non pode ser. Este foi un deses que os Astros ou Laportas ou Negreiras ou que queiras chamar, de Laportas xa, e que non se pode ser máis ridículo que ese personaxe. Directamente xa pasou a ser un dos tipos máis ridículos de España, pero esa é outra historia. Se non era xa. Pero bueno, deixémolo, non paga a pena. Eu non dije nada, o dixeches ti todo, claro, efectivamente. Eu non dixe nada. Pero sí, mira, o sinto na alma, pero é que a ver se espabilan dunha dichosa vez. E ollo, que como vemos ahora nos elimina o Benfica, entón sí que vai haber problemas, Entón sí que vai haber problemas, porque Arbeloa xa ten un crédito menos. Vale, non había perdido na Liga, pero que xa perdeu en 4 días 2 competicións, vale, non é culpa deles. Ok, agora perdeu o primeiro partido de Liga, despois de ganar 6, que estaba 2 do récord do entrenador que máis partidos seguidos lograba no seu debut, patatín, patatán. Eu cando lín eso outro día dixo, este domingo perdemos, este sábado perdemos fixo. Ou se empata, con sorte. Este perdeu. Porque que pasa sempre, as estadísticas están para rompelas. Bueno, pois de momento a min si me dis que é un partido do mes de octubre dos habituais de Alonso, pois me houbera creído. A ver, está claro que é cousa dos xogadores. Nin Alonso tería tanta culpa, nin Arbeloa ten agora. Aí, mira, eu outro día collín toda a plantilla. Mira, vos lo digo así de claro, de 24 xogadores eu botaría fora 13.
13. E a quen deixabas para ser máis corto, máis rápido? Pois, basicamente, deixaba... Mira, a ver se... Me quedaba con 11, que a ver se os digo todos. Courtois, Fran García, Fran García, Mbappé, tiña dudas con carreras, pero tamén o podo chimpar. Gonzalo, Mbappé, xa dixen, Güler, Valverde, cantos van, non sei cantos van. Sí, creo que 6. 5. O Tchouaméni, quen máis? A ver, nin Vinicius, nin Rodrigo, nin Bellingham, non, todos esos non Nin Trent, nin Huijsen, nin... Nada. Nin Asensio. Dos centrales solo Asensio. Asensio, deixas Asensio, o sea, o que comete todos os penaltis e todas as... perdóneme a audiencia, cagadas, porque outro día el que comete un error claro. Tamén ten os seus bons partidos, e mira, pois é un Nacho da vida. Mentre non apareza outro millor, caramba, eu creo que non na comparación con Nacho... directamente infumable. Que van, 6 ou 7, non? Brahim, que a mí me gusta, Brahim, sí. Ainda que tampouco está no seu mellor momento. E Mastantuono nada, non? El Mastantuono nada. No. Oye, pues hai que sacar a Chequera porque é moito cambio, moitas fichaxes. Ou subir canteranos ou que... Lunin, mira, contaba Lunin tamén. Os dous porteiros me quedo cos dous. Aí está ben coberta a cousa. Pois mira, xa estamos 8. E 2 ou 3 máis, tampouco... Ceballos non? No, por suposto que non. Bueno, vamos a preguntarlle a Blanco a ver que lle parece. Fernando, hai que cambiar tanto no Madrid? San Pedro como director deportivo duraba 10 días. Lo botaban fora. Lo botaba Florentino, ¿no? Igual para un equipo tipo igual nun equipo tipo Atlético de Madrid. Igual no Madrid non, pero no Atlético que fai cousas destas igual triunfaba, Con Jesús Gil xa facía, sí. Hostia. Pero bueno, es decir que o Madrid ahora mismo penso que está... Ahora Madrid que está perdendo... Habría que tirar de Chequera. Sí, pero tamén, claro. Oye, vendes a Vinicius, Rodrigo, Bellingham e todos estes... Sí, home, sí, pero... Descartos de sobra, Pero para as fichaxes do Madrid non sei. Pero Madrid ten que... Pero despois ten que competir en Europa, que non é solamente a Liga Española, aí tens que ir con xente de peso, xente figuras que son moi caras. Florentino que vale moito diñeiro, entonces eso non é desfacerse de todas as... Pero a ti Blanco, te parece que tanto o problema dos xogadores ou de un entrenador que teña carácter, como podía ser Mourinho, por exemplo? Penso que ahora mismo é un pouco de identidade do adestrador, ¿no? De que se foi tamén Xavi Alonso non deu ca tecla. Non é fácil manexar este vestuario e desde logo desde que se foi unha figura como Ancelotti, que bueno, que tuvo tamén as súas, pero que sabía manexado pola experiencia, pola edad. Cando ven un xogador así máis xoven, bueno, non é moi doado manexar ese vestuario, sabendo que a maioría que están cargados de millóns, que pasan de moitas cousas, entonces a veces o centralos non costa moito, non? E despois, bueno, tratas de agrupalos ou con chavales que van saindo, pero non, de momento non dan a talla, son para ir xogando pouco a pouco e bueno, e a veces se cometen fallos garrafales. Sí que estou de acordo con él, que, por exemplo, Carvajal ten que marchar para Dubai, non está para... protestaba porque non xogaba, pero ten unhas carencias ahora mismo tremendas despois de toda esa a lesión que tuvo. Creo que ten que pensar xa en marchar ou irse para outro lado, non? O sea que... E aí, pues bueno, sí que ten que afianzar varios postos, pero bueno, arriba ten do mellor, o sea, non vai a superar a Vinicius e Mbappé, non o vai encontrar mellor no mercado, son dos xogadores a nivel mundial, dunha selección mundial, entonces o porteiro tamén é fenomenal. Para min, quizá, lle falle un pouco a defensa, non? Con moi pouco lle fan moito dano, e despois, cando
o equipo, pues bueno, un equipo ataca, porque mira, ti un equipo como Osasuna, que ten aí un dianteiro como Budimir, que te está comendo desde o minuto 1, que é un gran xogador e goleador, bueno, con dúas cousas, xogando ali na casa, arropaos, como a forza que ten a afición de Pamplona, que no minuto 1, en canto toca o balón Vinicius, se están metendo con ele para provocalo, pois a veces o ter eso tampouco xoga moito a teu favor, no? Pero independentemente de que a maioría son bons xogadores, e logo que, bueno, que estamos falando que o equipo está na Champions, que está a un punto, que o próximo partido o Barça recibe o Villarreal, que pode ser que a mellor non gañe, ou que empate despois de si hai partidos de Champions o Madrid, que ten que xogar con Benfica, pero recibe ao Getafe, entonces vai haber outro cambio seguramente de líder. Entonces, bueno, penso que ahora é co que ten que ir xogando, pero que está a un punto do líder e que está na Champions, que tampouco é que vaya de sexto ou de sétimo. Se estuvera no Atlético de Madrid ou nun equipo deses que está aí abaixo, pois xa me contará, lle plantan fogo ao Bernabéu. E vos deixo un tema para reflexión. Debería terse quedado, Ancelotti? Pero que cando pistas un equipo unha serie de temporadas ao mesmo vestuario che pide que marches, te ofrecen unha selección brasileira que está buscando un retiro. Ahora xa non é máis que nada que por diñeiro, porque esa xente xa ves que está disfrutando estuvo disfrutando aí nos carnavales de Río, pasando ben e tomando a cerveza. Entón xa, cando xa chegas a certa edade, queres dar o relevo ao fillo, pero o fillo, claro, non está ao nivel do pai, sabe mal, pero estás máis xa para colocar ao fillo no posto de traballo, como nas empresas que si podes meter ao fillo cando te jubilan, ele está buscando unha jubilación dorada, pero quizás tamén tiña que haber marchado, non por facelo mal, sino porque a xente tamén, o Bernabéu quere novedades, e quere xente nova cada ano, eso é un aliciente para o equipo, pero por min, si a min mo dicen, por min podía continuar. Eu prefero quedarme con Ancelotti que no agora como tema de Amelón e Xanador. Estou claro que se o equipo quería algo, me quedo con Ancelotti seguro, vamos. E o aficionado merengue que opina? Bueno, a ver, sempre se di que val máis o malo coñecido que o bo por coñecer, non? Eu desde o primeiro momento que se falaba e se anunciou que sería Alonso o sustituto de Ancelotti, xa torcín o xesto, eu si, mira, igual é unha barbaridade, pero eu si me hubiera quedado con Ancelotti, pero cambiando os roles, poñendo o fillo a dirixir, Ancelotti que se quedara como esa figura, ese gestor, chámalle segundo entrenador, director deportivo, conselleiro espiritual, gurú, chámalle como queiras, pero non o frente no día a día, sobre todo pois no que ten que ver coa táctica e co xogo no campo, non coa disposición no campo. Aí deixaría que de feito creo que é o que se di sempre, que xa o que preparaba eso era Davide e non Carleto. Carleto exercía de xestor, bueno, pois que o fixera oficialmente a tempo completo. Así sí, igual por lo menos unha temporadilla máis antes de que deran síntomas de cansancio, pero eu creo que se están xuntando. Si antes tamén na época recente había primadonas, pois como con Cristiano Ronaldo á cabeza, que máis primadona que él, pois nunca se veu, pero aínda así Cristiano podía facelo mellor ou peor, pero sabías que sempre se iba a entregar. E Benzema igual, aínda que era partidos que estaba desaparecido, e todos despotricamos contra Benzema e contra Cristiano, bueno, evidentemente, pero respondían en maior ou menor medida, non tiñan os altibaixos que están tendo estas novas primadonas, que a ver, si solo houbera unha, pois vale, pero cando se xunta Vinicius, Bellingham, ahora Camavinga, que parece ser que tamén está oindo cantos de sirena, está moi vido arriba. Por certo, Camavinga era outro dos que eu xa yo regalaba, bueno, regalar non, pero yo vendía ao Manchester United inmediatamente. Ou a quen fora, parece ser que o quere o United. Bueno, pois esa sería a solución.
Bueno, a teórica solución non quere decir que funcionara, igual a cousa iba peor. Pero mira, se non se proba, pois tampouco se sabe, non? Pois eso, en eso tendes razón. Bueno, pois vamos pechar capítulo por hoxe a ver que pasa esta semana, unha semana interesante. E, bueno, veremos que nos deparan pois os dous equipos, o Madrid e o Depor, o Gallá, que sexa unha fin de semana e unha semana aventurosa para os dous. A vos os teño aquí a semana que ven, de acordo? Muy ben, pues vamos a ver si son bons resultados. Gaña o Madrid o Benfica sin Mourinho no banquillo, e o Depor é capaz tamén de gañar ya a Real Sociedade para non desenganchase aí dos postos de cabeza, o sea que o lunes falamos. Hai que facer todo para que o ano que ven podamos falar de que o Depor e o Madrid están na mesma liga. Exacto, para comentar o partido na primeira división, moi ben. Claro, a ver, e facemos xa o programa con outro aliciente, a ver se é verdad, e se cumple. Fernando, bueno, grazas. E dentro de 2 anos, xa na Champions os dous xa... Si subimos a primeira o Depor, non o dubides. Barça, Madrid, ya estamos aquí. Aí, moi ben. Un aperta aos dous. Ojalá. Un saúdo. Aperta. Chao.